Noia acollerá un verán máis o Campus do Emprendemento e do Saber, a iniciativa organizada pola Fundación para o Desenvolvemento Humano e Social de Galicia, Fundesga, coa colaboración do Concello, a Xunta de Galicia e as Universidades de Santiago e Vigo, entre outras entidades, desenvolverase durante os meses de xullo, agosto e parte de setembro. Nesta edición abordaránse temas de máxima actualidade, coa presenza de poñentes de elevado prestixio, que afondarán sobre ciberseguridade, literatura e medios de comunicación en galego, deporte e saúde, envellecemento activo, marisqueo ou a consideración de Noia como Portus Apóstoli, entre outros. Queremos destacar que dende a Concellería de Educación deste Concello de Noia queremos abarcar este tipo de actividades que se salen, digamos, do que se considera como educación ordinaria, non? Este tipo de campus ou este tipo de actividades que agradecemos a Agustín Dosil que nos lo plantexara e que xunto con el colaboremos para este campus, digamos que abrir un poquinho as portas desta Concellería e abarcar, como digo antes, un pouco máis ese campo, non solamente centrarnos na escolaridade obligatoria, senón tamén neste tipo de campus, neste tipo de charlas e neste tipo de actividades que consideramos dentro do eido de educación e que consideramos importantes para a educación, para a cultura, deporte e demais estamentos deste Concello. Agradecer que o Concello de Noia oferte esta programación na que van a estar presente unha serie de persoas que normalmente non están ao noso alcance no que é a educación formal. A primeira das citas será xa o xoves 11 de xullo, cunha xornada sobre intelixencia artificial. A primeira das actividades aborda o tema tan actual da intelixencia artificial no que vai a ser desenrolado por o equipo do CITIUS. O CITIUS é o Centro Singular de tecnoloxías intelixentes da Universidade de Santiago e de Galicia, que preside, como ben nos dicía, Senen Barros, que é o catedrático de computación e de inteligencia artificial da universidade, cun equipo de expertos do propio CITIUS. As inscricións para participar nos diferentes cursos totalmente de balde xa están abertas, podéndose realizar a través do correo electrónico educacionnoia@gmail.com.